Ao respecto do plan Compós revitaliza, e o ben decía o portavoz do Partido Socialista, os bandos solo os leen os que teñen denuncias urbanísticas. Vamos a ver, asina a alcaldesa un bando o 7 de novembro sobre o plan Compós revitaliza, un plan que promove a Diputación en colaboración cos concellos para darlle a opción aos veciños de todos os concellos que se poden adherir a este plan a través de composteiros únicos. O publicita, é dicir, o bando do 7 de novembro, o publicita o 28 de novembro ás 15:19 horas no perfil Facebook oficial do Concello de Moraña. Publicita, pois, ou vostede ou un deses concelleiros que non vamos a ver que leva o perfil ou a animadora sociocultural, non sabemos quen é. O 29 de novembro ás 18:30 recorda que o prazo remata o 30 de novembro. É dicir, a vostede e ao goberno municipal parecelle que é a maneira de publicitar determinados plans que poden ser bo para os veciños e para as veciñas e ser bo incluso para o conxunto do concello, porque pode aforrar cartos no que é a xestión do lixo. Parece a maneira de publicitar os plans, parece a maneira de fazer as cousas, é dicir, 2 días antes lo trasladamos a las redes sociais, porque evidentemente os bandos e ben pouco sabía ao respecto deste plan, pois non ben, eu atopeime aquí co único bando, aquí o día que viña a comisión, senón nin tan siquiera me enteraba. E nas redes sociais, que é un foro importante de publicitar cousas, para iso temos a página oficial mal utilizada, xa lles advertimos, claro, para felicitar a Feijóo de que fora presidente da Xunta, aí fomos rápidos, para estas cuestións pasamos. E eu creo que non temos que ser sectarios, porque a Diputación se está gobernada por outras opcións políticas, pois non debemos ser sectarios, temos que publicitar e darlle a opción e traballar. Entón, a pregunta que nos podemos é se o goberno municipal de Moraña está a favor do plan Revitaliza Compós, sí ou non, e tamén queremos unha contestación ao respecto se lle parece normal publicitarlo isto así. Se publicita igual que calquer outro plan do Concello, os bandos son o mesmo número de bandos, non se quitou menos números de bandos, son igual número de bandos e hai un prazo que non é estricto tampouco, porque hoxe ainda estuvo unha persona aquí e xa non todo sin problema ningún. Estaremos apoiando o que decidan tamén os veciños e a xente que se anote a este plan de Revitaliza, e eu estou de acordo ca compostase. O que está claro é que os bandos non son suficientes. Se incrementaron o número de bandos que había respecto ao que a página web e as redes sociais. Claro, con os planos non se explica o que é, hai determinadas cuestións. Como que non se explica o que é? Logo, que pasa, que di usted que a xente de Moraña non entende ese bando? Eu entendo, a xente de Moraña entende perfectamente. Eu creo que a xente de Moraña entende perfectamente. Entende perfectamente. Hai determinadas cuestións que hai que explicadas con entendimento. Non, perfectamente explicado o que é isto. No bando non son suficientes, nos temos que criticar. O goberno municipal con unha deixadez absoluta ao respecto deste asunto. Cando interesou, ben que se fixeron reunións. Pois non sei, hai medidas de outro tipo para publicitar este tipo de cuestións que son vos, que favorecen a veciños, veciñas e ao conxunto do Concello. Volvo a repetir. A que te refires que cando interesou se fixeron reunións? Sí, cando foi do plan de determinados plans colectivos hubo xuntanzas aquí. Se fixeron xuntanzas. E do compostaxe comunitario tamén. Sí, do compostaxe comunitario estou falando. Que duda hai que cabe que apoio o compostaxe? Que as cousas non se traballan, non sei. E é obvio que non se traballar, non vou obligar a ninguén. Non vou ir ás casas a obligar a ninguén. Eu tenho unha información que se lle dai, cada un decide o que quere facer. Claro que sí, aquí non se trata de poñerle a ninguén, pero vamos a ver. En determinadas actividades hai cartéis por todos os lados. Os bandos son o mismo número de No, bandos, igual número de bandos que o que saca o Concello. Aparte dos bandos, en determinadas cuestións se fan cartéis específicos á parte. Sí ou non. Sí, e outro día, unha actividade, había cartéis por todos os lados. Pois aparte dos bandos hai determinadas cuestións que eu creo que nos interesa a todos, ao conxunto da veciñanza de Moraña,
A través da ciudad, que fomos, nos comunicamos a través dos bandos. E foi o que se fixo aquí tamén. Desde logo creo que non é a maneira e creo que o goberno pois, está fallando en estas cuestións e o están recriminando. Ben, terceira cuestión, ao respecto de transporte público, na anterior sesión plenaria e xa a raíz dunha anterior moción que presentara o Bloque Nacionalista Galego, preguntamos se fixáramos alguna xestión con a empresa de transportes Monbus ao respecto de determinadas líneas que eliminou e que que favorecían o transporte público desde Santiago, Moraña, Santiago, Pontevedra, si fixo alguna xestión ao respecto, retomou ese tema. Se mantén igual. Vostede falou con eles, si se mantén igual, así porque si, non é un argumento máis básico. Evidentemente, o transporte, xa como falado, que viña desde Santiago ás 3:30, desde o punto de vista estudiante, era unha moi boa opción para... Foi o que faláramos en aquel momento e os argumentos que eles siguen mantendo, que non tiñan... E vostede non vai facer ninguna expresión, como alcaldesa... Si, eu seguirei facendo a xestión, seguirei impresionante, seguirei pedindo esa línea na empresa, que sea que decide. Pois eu creo que se hai que facer un comunicado de toda a corporación, que se faz. Podemos. Ben, ao respecto de, e isto é unha cuestión que se plantexei falamos na comisión outro día, de determinados informes que está emitindo o Servicio de Patrimonio sobre determinadas proteccións que se ubicaron no plan xeral, pois nós requerimos que se faga unha revisión de todas as proteccións que se ubicaron no plan xeral, porque algunha das que se fixo estaba mal, ou en principio estaba mal, non cumplía os requisitos para ter esa protección. Entón, nós requerimos que se faga unha revisión no plan xeral sobre todas as proteccións que se aí, da que falábamos, puntualmente, que era de SOA, inicialmente, cando se mandou a primeira vez a xunta, non sei, foi no ano 2009 ou 2010, iba esta protección. Xa mesmo eles consideraban que se retirase a protección a esta vivenda, se vai a retirar. No obstante, si vostedes detectan alguna cousa que poida ser tamén sustituir esa retirada, manifestanla, non? Pero eu creo que debería haber unha revisión de todas esas proteccións. No, eso todo se revisou, e hai algunhas que xa se van a sacar, pero no obstante, se hai alguna, digo, si falas concretamente por alguna puntual aparte desa, pues que se pode... No, eu non falo en concreto, falo no conxunto do plan xeral das proteccións pero todas. Pero se revisou, temos un informe de patrimonio da resposta tamén. De todas. Claro, de todas as que van a Eu digo que se faga unha revisión de carácter técnico. Claro, pero o informe de patrimonio de carácter técnico. Xa, pero digo cos redactores do plan xeral. Claro, entre os redactores que fixeron, o informe dos técnicos de patrimonio e os técnicos O aquí. informe de patrimonio só falaba dun caso concreto, non? No, despois hubo máis, porque hai tamén o tema dos hórreos ahora e todo, sí. Hai máis cousas. O tema dos hórreos, de que si cerramos. Sí, hai máis cousas, non só esa. O tema dos hórreos é unha cuestión que hai que arranxar institucionalmente. Sí. E de feito, iso está traballando... Acredíteme vostede que o hórreo non merece anos. Porque non hai maneira de acreditar. E como acreditas ti? É dicir, acredíteme vostede que vostede é inocente. Non, eu, inocente xa son. Si vostede ten argumentos ou hai elementos que digan que eu sou culpable, entón, sí, é a mesma situación. Pero eso xa se reclamou e tamén porque non hai terá unha inscripción da data, pero non todos. É unha cuestión que hai que arranxar xa, porque senón, cada vez que ves aquí piden unha autorización, un hórreo, claro, que hai hórreos distantes, gracias e en boa tamén reservados, pero isto, claro, atranca burocráticamente todo. As cuestións eran boas. E ao respecto, xa que falamos do plan xeral, preguntamos que é o que pretende facer con o plan xeral, que está aprobado inicialmente. Aí quedou, as alegacións, sin contestar. Está terminando de Por certo, o plan xeral ao cual nos opuxemos. Non, porque claro. Todos? Sí, sí. Estás rematando con as alegacións e estás adaptando os cambios que hubo na nova lei do suelo de mes de marzo tamén, que hai pequenos cambios que afectan moi pouco ao noso plan e que non entorpece a tramitación. Sí. Pouco bastante. Eses eran os argumentos que nós utilizamos. Vamos a aprobar e iniciar o plan xeral, estáse modificando a
a lei do solo estaba en tramitación no Parlamento. Claro, sí, e éramos conscientes de que estaba tramitando e como non afecta ao plan de Moraña, que hai unhas pequenas salvedades, incluso mellora, pues por eso continuamos Sí, adiante. E agora seguiremos co plan. Pero seguiremos, claro, que O plazos. equipo técnico está traballando en eso, vale? E máis no tema do informe de patrimonio. Pois en canto se resolva eso, se seguirá a aprobación definitiva. Pero que plazos estamos realizando? Principios do ano que ven. Para un mes. Sí, pode ser un mes, 2 ou 3. Principios pode coller tamén un pouco máis que un mes. Ben, e agora como veciño de Mos, que son, lamento ter que guardar esta pregunta e aquí en pleno, e isto demostra pois, o diálogo que este goberno municipal ten cos veciños. Que actuación se vai a facer na Carballeira de Mos? Xa sei que se vai a facer unha actuación en Santa Xusta, en Campelos e tamén na Carballeira de Mos. Eu vivo ali e sorprendeme que os veciños non sepamos nada. Eu non sabía nada, pero os meus veciños tampouco. Van ali coches, miramos, sacan fotos, non sabemos que van facer, que irán facer, quen é este. Pois sorpréndeme que non sepa nada usted, porque foi unha modificación de crédito que No, a modificación de crédito poñía Carballeiras do ámbito municipal de Moraña. E preguntou Claro, que se pero eu iba a estou facer, preguntando que e actuacións. usted preguntou que No, se iba no, a no. facer. E vai ser facer unha poda de mantenimiento e unha limpieza do traballo. Claro, pero que nas carballeiras poden se poner moitas cousas. Pero eso era Hai o que unha vai na actuación de modificación. carácter general. Eu creo que usted aproba as modificacións sabendo que se vai a facer. Claro que sí. Pues entonces sabría o que se va, As cosas sabría o que se que iba a benefician facer. para Moraña, porque esa evidentemente, pregunta, ¿no? apoyo, claro que sí. Entonces sabría que se iba a facer, o sea, preguntaría. No, en concreto no. No. En concreto ainda non sei a día de hoxe. Pois unha poda e unha limpieza de Carballo, nada máis. Simplemente. Sí. Pois eu creo que esa Carballera requería máis cuestións, pero, bueno, Sí. e requeriría aquí, que non só esa, sino en todas as carballeiras municipais, creo que hai determinados tratamentos que habría que facer. Pero a cuestión xa non é que o sepa eu, a cuestión é que os veciños dali tampouco sabían o que iban a facer. Eso denota o diálogo que hai do seu goberno, dos seus concelleiros, coa veciñanza. Ben, e nos traballos da Rúa 7 vais a facer algo? Tamén. Ao respecto de neste De todas as plan? carballeiras municipais. Xa, bueno, pero a Rúa 7 é... Sí, exactamente. Son E aí carballeiras sobre poda tamén? Sí, limpieza, Bueno, que xa eliminación lle preguntaba outra vez, que eliminación por o de tema da algún luz. que esté en mal estado, algún que xa está Sí, seco, no, algúns xa está carreites algún ao aire. tocón, limpiar por o tema da urinaria, todos os traballos de Algúns está mantemento. carreites ao aire. Ujú. E aí sí que hai que tomar medidas, Sí. non sobre podas. Ujú. Ben, na Rúa 7 ubicouse a pista esta de xogo frente ao pabillón, e cal é a razón de que non se poida empregar a día de hoxe? Estaba sembrada esa zona e se vai a repoñer. Xa, pero ahora no mes de decembro agora non vai nacer, Pero cando podemos facelo? Xa, pero pronto, E máis faltan as redes tamén. pues sembrar ahora neste tempo, bueno, a redes é cuestión de 5 minutos. Sí, cando veñan, sí. Bueno, pois a ver se se axiliza e a erva, pois vamos a encomendarnos a ver se medra. Bueno, nesta semana vamos a 20 grados, igual pode ser, pero bueno, dudo. Ben, pregunta obligada, orzamentos 2017. Estamos traballando neles. Pero xa non o di sempre. E están traballando en que sentido? Van despois chega o mes de junio, estamos en orzamentos, onde están Non se traballando preocupa, teremos antes este ano. e van a tomar exemplo, por exemplo, para adoptar medidas que favorezan a veciños e veciñas, como, por exemplo, fai o Concello de Barro, ao respecto do IBI e outras cuestións. Non sei o que fai o Concello de Barro. Pois adopta medidas de baixada de IBI para determinadas circunstancias E canto ten o IBI do Concello de Barro? Non sei, estou preguntando se Nós ustedes temos o van mínimo. a adoptar medidas Nós non podemos ao baixar, respecto pero de caso que é o mínimo. ese tipo para determinadas familias específicas, familias numerosas, que contempla a lei. Como metas as medidas que tomamos aquí tamén, para Sí. tipos de O protección. Concello de Barro adopta medidas Familias evidentemente, que mencionadas con favorecen poucos ingresos. aos veciños e veciñas. Non fan
por rutina os orzamentos, adopten medidas de carácter económico que incidan directamente na veciñanza. Para eso hai que facer política, non estar aquí e vir aos puños a sentarnos.